Entre as salinas de Ulló e a enseada de San Simón, en Vilaboa, escóndense as ruínas da coñecida Granxa de Ulló, un conxunto ligado directamente á historia da produción de sal nas Rías Baixas. A orixe deste lugar remóntase ao século XVII, cando en 1637 se construíron grandes salinas aproveitando as marismas naturais da zona. Chegaron a contar con máis de 20.000 hectáreas e cun sistema complexo de diques e canles que permitían a entrada de auga do mar para obter sal mediante evaporación solar. Estas salinas foron explotadas polos jesuítas de Pontevedra desde finais do século XVII ata a súa expulsión en 1767 por orden do rei Carlos III. Xa a comezos do século XIX, o propietario Juan José de Aranda, natural de Zaragoza, fíxose con boa parte destes terreos coa intención de desenvolver unha gran explotación agraria. Foi o seu fillo, José Nazario de Arana, quen impulsou a construción das grandes casas da Granxa, aproveitando antigas instalacións das salinas. As edificacións de granito en forma de L destacan polas súas dimensións e polos seus elementos: grandes lareiras, chemineas, fornos, escaleiras, lavadoiros e letrinas que amosan a importancia e o nivel desta explotación. A Granxa mantívose habitada ata a primeira metade do século XX, cando comezou o seu abandono progresivo. Hoxe, a natureza foi cubrindo todo o conxunto. As marismas, alimentadas polos regos Tuimil e Vilil, seguen cambiando coas mareas, formando un espazo de gran valor ecolóxico incluído na Rede Natura 2000 e declarado zona de especial protección. As ruínas, aínda impoñentes, lembran un pasado de intensa actividade económica arredor da sal, un recurso fundamental durante séculos para a conservación dos alimentos. Iso sí, o acceso require precaución. O estado das estruturas é delicado e existe risco de desprendementos. Un lugar onde a historia, natureza e memoria conviven en silencio.